aquí con el programa El Desempate. Como en la ocasión anterior, tenemos la sección de Utopía, que la presenta Santi, que en esta sección siempre nos va a tratar de misterio, de todas aquellas cosas que no comprendemos, pero que existen y que, bueno, vamos a tratar de identificar y vamos a tratar de ver cuáles son los secretos que esconde el mundo. En esta ocasión yo voy a hablar con una persona muy importante de aquí de Carballiño, que ha estado en la Escuela de Gaitas de Carballiño. Él empezó su trayectoria a los 12 años, entró a la Escuela de Gaitas de Carballiño. Él a los 13 ya tocaba en la banda de Gaitas de Carballiño y a los 17 él ya tocaba en la Real Banda de Gaitas de Orense. Él hizo carrera en la Real Banda de Gaitas y esto le permitió viajar por distintos sitios del mundo. Llegó a viajar por Australia, Nueva York, Frankfurt, pero bueno, después de dejar su trayectoria por la Real Banda de Gaitas de Orense, él continuó en la Escuela de Gaitas de Carballiño, donde también viajó por distintos sitios. Que además que la Escuela de Gaitas de Carballiño también es muy importante a nivel Galicia como representante de la música gallega, de la música folclórica. Y bueno, ahora mismo lo tengo aquí y voy a entrevistarlo. Voy a hablar de todas anécdotas que tuvo con la música, que la música es muy importante para la cultura. Y bueno, pues ahora mismo, antes de presentar a Santi y estar con Santi hablando de todos aquellos misterios, que en este caso nos va a hablar de Nostradamus, el profeta que predijo muchas cosas, que bueno, puedes creerlo o puedes no creerlo, pero al fin y al cabo él nos mostró un futuro del mundo. Y bueno, pues ahora mismo estoy aquí con Alejandro Vidal. ¿Qué tal, Alejandro? ¿Cómo estás? Pois moi ben, agradecido que nos des esta oportunidade pois a min como representante pois, da Escola de Gaitas do Carballiño, da Banda de Gaitas do Carballiño, nesta ocasión na televisión local. Alejandro, para ti ha sido un recorrido por la música. ¿Siempre te llamó, quiero decir, desde muy joven te llamó la atención la música? ¿Ha sido para ti una inspiración en tu vida, la música? Pois teño que decir que non, de principio non, de neno de feito non me chamaba demasiado a música, dábaseme ben, sí, na escola, pois dábaseme ben o tema da flauta e tal, e dai xurdiu a idea, pois polo meu pai, de iniciarme no que é a música galega, no que é a música de gaita. Nun principio, pois non estaba moi convencido do tema, pero unha vez que empecé, como ben dixeches, aos 12 anos, aquí na Escola de Gaitas do Carballiño, pois unha vez que me iniciei, pois xa non parei, xa teño 29 anos e como ves, todavía continuo o pé do cañón despois de, bueno, haber tocado pois aquí na escola, na Banda de Gaitas do Carballiño e haber tido a sorte de tocar na Real Banda de Gaitas de Ourense e colaborar con moitas das bandas da provincia, porque, bueno, teño moitos amigos noutras bandas e incluso, pois, bueno, cando fai falta alguna axuda, pois sempre eu colaboro, para ayudar. Estou disposto a colaborar con eles e eles comigo tamén moitas veces. Quiero decir que además que Alejandro, de ser profesor ahora mismo en la Escuela de Gaitas de Carballiño y director de la Escuela de Gaitas de Carballiño, a él siempre le ha interesado mucho la música folclórica de Galicia y le ha interesado investigar, y además de todo lo que ha aprendido en su trayectoria todos estos años, pues él también nos puede dar un poco una situación general de la gaita y nos puede comentar lo que es la gaita. Y bueno, ahora mismo todos aquellos que estáis interesados en este tema, pues yo sí que te quería preguntar, Alejandro, ¿qué es la gaita? ¿Qué representa a nivel europeo? Porque sabemos que la gaita es europea. ¿Y cómo surge? Yo quiero que me digas así un poco un resumen de la historia de la gaita y de lo que es. O sea, empezando por lo que a lo mejor muchos pensamos que es y luego resulta que hay muchas cosas que tampoco no son como... Pois ben, si,
sempre que se fala da gaita, se pensa en Galicia, Escocia, Irlanda e acabouse. E esos son os últimos países aos que chegou este instrumento. Temos que dicir que hai que dicir que este instrumento corríxoche, non é europeo exactamente, sino que ven de Asia. Originalmente proviene de Asia, entonces tampouco su origen non é Europa. Non, a súa orixe non é europea. Podemos falar pois quizá da primeira representación que topamos da gaita no mundo artístico, pois neste caso en un relieve hitita do 5000 antes de Cristo, no que xa aparece unha persona tocando un instrumento pois moi primitivo. Me estás diciendo que en 5000 antes de Cristo surge la gaita como máis ou menos, é dicir, podemos falar de que xurde un instrumento similar ao que hoxe conocemos como gaita, é dicir, é unha flauta de oso, vale? E a que posteriormente, pois seguramente polo cansancio que din os historiadores, non? Porque hai que ter en conta que este instrumento pastoril, é dicir, empregaban os pastores, entonces iban os pastores cos seus rabaños e tocaban a flauta, moi ben. Chega un punto en que se estás todo o día tocando a flauta, cansas. Entonces se supón que nun momento dado non se sabe moi ben como nin por qué, bueno, o por qué, podemos decir, polo cansancio, aparece o concepto de fol, dun odre que enchemos de aire. Que dicen que la palabra gaita significa cabra. Bueno, sí, yo leí hace un poco que tiene un origen de cabra, entonces también, como dijiste tú, el mundo de los pastores y tal, y bueno, entonces esto surge a partir de que se supone que la gaita está hecha a base de animales, como por ejemplo la cabra. Entonces, todo esto... Sí, o fol da gaita, pois en un principio sempre foi de coiro de algún animal, é dicir, tanto podemos falar incluso pois de pel de can, por exemplo, en algunhas zonas. Nada, eu simplemente por seguir co fío, decir, falamos da zona de Asia Menor, que é onde aparece un instrumento primitivo moi similar ou moi parecido á gaita actual. Aí se ubicaría el origen ou el antecedente. Efectivamente, pouco a pouco se expande, sobre todo ca chegada do Imperio Romano. É dicir, podemos falar de que os gregos pois utilizaban algún tipo de instrumento similar, pero sobre todo ca chegada do Imperio Romano. De feito, hai historiadores romanos que falan de emperadores como puido ser Nerón, que é famoso porque imar Roma e todo este tema, pero tamén por tocar instrumentos, a parte da arpa, que sempre aparece ligado... Sí, que le gustaba el arte bastante a él. Sempre aparece ligado a unha arpa, e, sin embargo, hai algún historiador romano, pode ser Suetonio, que fala, neste caso, de que Nerón sabía como apretar o odre a vez que facía sonar unha flauta, é dicir, que xa nos está describindo un pouco o tema da gaita. É dicir, podemos falar que co Imperio Romano é cando se estende por toda Europa este instrumento, non? Os defeitos romanos sempre aparecen caracterizados nas películas, ca súa trompetiña e tal. Eso non dudo de que sea certo, pero temos constancia de que empregaban un instrumento que eles denominaban tibia utricularis. Tibia por o de oso, porque se facía a flauta o que sería a flauta de oso, e o utrículo porque levaba un fol. Vale. Entonces podemos falar que nese momento é no momento de máxima expansión do instrumento. É un instrumento celta, que ese sempre é un debate. Es lo que te iba a decir yo, que el instrumento es más bien celta. ¿Cuál es la relación de la cultura celta con la gaita? Y bueno, ahora que me dices tú de Asia y todo este antecedente, ¿qué podríamos rescatar de lo que es dentro de la cultura celta la gaita? O sea, ¿qué representa para la cultura celta y qué tiene de celta o qué tanto es celta la gaita como se ha oído? Pois vamos a ver, o problema dos celtas eso daría para un programa moitísimo máis extenso, unha sección moi enorme, porque o término celta non pode definir unha nación concreta, un estado, non, é unha cultura en xeral, unha cultura que se denomina indoeuropea, e que a súa expansión pois incluso fixo de crecer o Imperio Romano en certas ocasións, non? É dicir, digamos que os povos celtas, como eran nómadas, moitas veces convivían con outros povos de diversas culturas e collían cousas prestadas, digamos. Entonces,
Que foi antes, a gaita nos romanos ou cos celtas? Non o podemos saber de certo, pero sí sabemos que sobre todo Por eso que ahora me comentaste de Nerón, yo me quedé con la duda, bueno, dije, bueno, entonces también habrán teorías de que la gaita viene de Roma, y tú ahora me dices, bueno, pues... Non exactamente, é dicir, o que sabemos é eso, a súa influencia dos países, neste caso de Asia Menor, o recorrido que tuvo por Europa e asentouse en certas zonas, digamos que tuvo máis peso específico en certas zonas que acolleron mellor este instrumento, non? Entón, do que falamos zonas célticas, desde, digamos, por poñer unha fronteira, dicir, das zonas de maior importancia, pois a zona de Suiza e os Alpes hacia acá, é dicir, esa zona, digamos, que foi a de, podemos decir máis ou menos, según os historiadores, que é a zona de maior influencia céltica. Aí adoptaron un instrumento porque seguramente la zona atlántica, sí, digamos. Máis ou menos, porque podemos topar gaita hoxendía en zonas tan impensables como pode ser Rusia, Ucrania, zonas de Alemania, pero zonas de Alemania limítrofes incluso, ou de Polonia limítrofes con Rusia, non? Hai unha zona en Polonia, curiosamente, que se chama Galicia, que é bastante, non deixa de ser curioso, non? En esa zona, pois, hai unha pequena rexión na que tocan un instrumento similar á gaita. Vamos a definir gaita como aquele instrumento que leve, gaita non, máis ben, cornamusa, sería o da definición xeral do instrumento, cornamusa, e é calquer instrumento que leve fol. Logo, gaita, como tal, están recoñecidas oficialmente, por así dicilo, a galega, a escocesa, a irlandesa, a asturiana, e punto. Esas son as gaitas. Ou a bretona, que temos que dicir que na Bretaña francesa, pois aí hubo un pequeno conflito entre as gaitas, por mor da Primeira Guerra Mundial e da Segunda. Se estableció la gaita escocesa como la gaita local, e que ellos realmente tenían un anterior a todo esto. Inda que se manteñen as dúas, digamos que tuvo bastante maior peso específico a gaita escocesa. Cousa que aquí non, nas zonas na península... Que tamén hubo un debate, non? Sí, aquí hubo bastante debate en Galicia, pero hai que dicir que na península ibérica hai diversos tipos de gaita. Nas illas, incluso nas Illas Baleares hai un tipo de gaita distinta al que pode haber en Cataluña, que tamén hai. Yo recuerdo... En Aragón, Asturias, podemos falar de Zamora, Portugal e Galicia. Hai distintos tipos de gaita. Todas teñen fol, todas teñen un punteiro, que é o que nos dá a melodía, o fol, e un ronco, que nos dá un baixo, unha nota de baixo que sigue... Yo recuerdo haber estado en el Museo de Gaitas, alguna vez que fuera contigo, justamente, y comentara que, bueno, que se tiene la idea de que la gaita es un instrumento atlántico, o se ha recordado más, por ejemplo, por países como Inglaterra, Escocia, pues en general los países que se consideran celtas, pero que su origen realmente es más bien mediterráneo. Sí. Y bueno, esto me llamó mucho la atención porque, bueno, hay gaitas en el sur de España, hay gaitas en Italia, hay gaitas en toda esta zona. Entonces, al final quedó más latente la gaita en la cultura de los países del norte de Europa, pero realmente su origen tampoco es del norte de Europa. Quiero decir que también todos otros países que no conocemos tanto comparten esta... Sí, podemos falar de Túnez, por exemplo. Un país como Túnez ten o seu propio tipo de gaita. É dicir, non é unha gaita. Sí, é unha gaita, pero digamos que ten unhas características distintas a que pode ter a galega, non? Normalmente estes tipos de gaita non fan unha melodía concreta, fan ritmos, e punto. Podes poñer, por exemplo, estuve vendo fai pouco uns vídeos dun festival en Bulgaria, no que aparecían diversos gaiteiros e todos a tocar, 40, 50 gaiteiros, que iso é un hito ali. Cando aquí falamos de 40, 50 gaiteiros e é algo que tampouco chama a atención, ali sí, 40, 50 gaiteiros todos xuntos tocando un tipo de ritmo. É dicir, había un ritmo e eles tocaban ese tipo de ritmo. É dicir, non son unhas gaitas que cadra tan melódicas como as nosas. Nós podemos adaptarnos a calquer tipo de melodía e podémola facer. E iso tamén me dá pé a decir que a gaita non só son muiñeiras, jotas, alboradas, alalás, non, nós podemos tocar calquer tipo de peza. De feito, eu teño chegado a tocar tangos.
vale? E incluso grupos de rock han empregado a gaita. Neste país non é tan habitual. Me llevaría a preguntarte un poco. Bueno, desde luego que la gaita se puede interpretar con distintos géneros musicales, incluso podéis hacer con un grupo de gaitas, por ejemplo, canciones de Queen o de cualquier grupo musical de rock, de lo que sea. ¿Qué es lo que a lo mejor hacéis o hacíais cuando, por ejemplo, estabais en la Real Banda de Gaitas? Que tengo entendido que tenéis que ahí en la Real Banda de Gaitas de Orense teníais un repertorio bastante amplio. Y bueno, ahora mencionando un poco lo de la Real Banda de Gaitas, te iba yo a preguntar respecto a tu trayectoria en la Real Banda de Gaitas, que empezaste a los 17 años, sí, ya ahí en la Real Banda de Gaitas, que conociste a Foxo, que es hoy día una persona muy representativa a nivel Galicia y a nivel mundial en el mundo de la música folk. Y bueno, yo te iba a decir que respecto a tu trayectoria en el mundo de la Real Banda de Gaitas y respecto a todo lo que aprendiste, lo que viajaste, que me mencionaste sitios como Australia, Nueva York, Frankfurt, bueno, hiciste un recorrido. Vamos después a hablar respecto a la Escuela de Gaitas de Carballiño, que es donde tienes una trayectoria de que has estado todo el tiempo. Pero bueno, antes yo sí que quiero hacer un reencuentro de lo que trabajaste tú ahí en la Real Banda de Gaitas de Orense. Y bueno, todas estas cosas musicales que aprendiste y que además que como tú dijiste antes, la gaita puede hacer cualquier tipo de música, sí, sin necesariamente tener que ver con... ¿Qué es lo que hacíais también en la Real? Que tenéis un repertorio, sí, ¿no? ¿O hay un repertorio? Sí, había diversos temas que, dependiendo del país al que viajásemos, pois facíamos un tipo de melodías, ou tocábamos un tipo de melodías ou outras. Pero bueno, eso facíamolo ali, facémolo na escola, na Banda de Gaitas do Carballiño tamén, tamén se fai máis sitios, é dicir, non é unha cousa exclusiva. Que non é exclusivo de la Banda de Orense. Non é exclusivo, é dicir, non é exclusivo, efectivamente. Ali se aproveitaba moito o tema dos viaxes, porque hubo unha tempada na que podemos calificar de que se podían facer moitísimas viaxes, e entonces, claro... Estuviste con el Papa? Sí, eu tuve a suerte de estar, Juan Pablo II. De dar un concerto ca Real Banda de Gaitas a Juan Pablo II. Pues me pareció ver unha foto, sí, entonces me quedo con la foto, sí, pero sí, no recordaba bien si habéis estado tú aí. Poucos meses antes da súa morte, digamos que tamén tocamos, ali interpretamos pezas exclusivamente, pois digamos, que se interpretan na misa, habitualmente cun órgano e cun coro, pero neste caso, pois, ca gaita. É dicir, a gaita é un instrumento que pode facer calquer tipo de música. Estamos falando de que moitas veces somos nós mesmos os gaiteiros os que nos limitamos. Sobre todo, na maior parte dos casos, por falta de formación musical tamén. É unha cousa que hai que resaltar moitísimo. En Galicia temos unha... digamos que é moi deficiente a formación musical dos gaiteiros, non de todos, cuidado, non de todos. Hai gaiteiros que saben moito de música, porque hai que saber música para tocar un instrumento. Esa é unha base, eso, por exemplo, que falábamos da Escola de Gaitas da Diputación e de Foxo, pois foi algo que el comenzou con eso. É dicir, independentemente de que poida haber moita polémica co estilo da Banda de Gaitas que formou el, do que, sí, pode haber moita polémica e todo o que queiramos, pero hai que dicir que moita da xente que xenerou esa polémica aprendeu a tocar música cos libros de Foxo. É dicir, moitos deles aprenderon cos libros de Foxo. Hai que dicir que, por exemplo, Susana Seivane aprendeu a tocar non aquí, sino en Barcelona, e ali quen daba as clases era Xosé Lois Foxo. Dicir, hai xente que de repente se apuntou a un barco contrario ao del, que eu non vou dicir nada, cada un ten a súa maneira de pensar e as súas maneiras de ver a música. Respecto a... Nós agora mesmo na Escola de Gaitas funcionamos dunha maneira, ou na Banda de Gaitas temos nun formato distinto ao que ten a Real Banda de Gaitas de Ourense, pero porque nós o consideramos mellor así ou porque nos gusta máis así. Simplemente eu penso que cada un debe facer o que lle parezca máis correcto, punto. Pero o que sí temos que decir é que foi unha das primeiras persoas xunto con Enrique Otero Covelo en Vigo, por exemplo, algúns outros que bueno, non vou agora a nombrar porque hai moita xente, Xaime Estévez tamén, toda na provincia de Pontevedra, pois esta xente xa escribía. Vale, a xeralización do uso de partituras na provincia de Ourense hai que darlle as gracias a Foxo, porque foi el quen
comezou con este tema, Tuvo la editando iniciativa, un libro. sí. Non foi o primeiro método de gaita, pero probablemente sí un dos máis completos que houve. Non vou dicir que sexa o mellor, porque todo é mellorable, e seguro que ten lagoas, porque as ten, pero digamos que sentou unhas bases tamén el. Entonces se crearon, a partir del, se crearon moitas escolas aquí na provincia favorables ao estilo del e a maneira de traballar del, outras non tan favorables, pero tamén seguían o mesmo sistema de lectura. É dicir, de repente, nunca como hoxe hai tantos gaiteiros que sepan ler partituras. E iso é fundamental. Iso é fundamental, porque no momento que nos queiramos tocar con calquer outro músico, danos a partitura e podemos adaptala á gaita. Porque moitas veces tamén temos que adaptar as cousas. É dicir, non é, teño esta partitura deste instrumento e podo tocar directamente ca gaita. Bueno, mellor teño que amoldar algunhas cousas. Entón, un gaiteiro que teña unha base musical pode chegar a realizar eso. Eu teño a tocar, por exemplo, pode dicir a un certame de acordeonistas en Portugal, iban 2 acordeonistas, un clarinete e eu ca gaita. Entón a min deronme unhas partituras, e esas partituras había que facer unhos arranxos, había que, entonces entre o clarinetista, entre cos seus conocementos, eu cos meus e os acordeonistas, arranxamos un repertorio no que fomos moi aplaudidos, e a verdad que fixemos unha actuación moi importante ali ca gaita, que nunca viran, nesta zona de Portugal nunca viran unha cousa así, é dicir, clarinete, acordeón e gaita, cando aquí temos formacións históricas nas que se falaba de que había un gaiteiro, un clarinetista, unha gaita, un acordeón, vale? A parte da percusión. É dicir, que nós podemos facer moitos tipos de música. E falando do tipo de música, tamén teño que dicir que outro día, este pasado sábado, fixemos un pequeno evento, pois unha charla, coloquio sobre música tradicional impartida polos Alegres de Pontevedra, unha formación mítica en Galicia, que leva desde o ano 38 ou 39, máis ou menos, sin parar, e claro, xa non son esa xente, moitos son descendentes dos fundadores. Falábanos incluso de gaiteiros como os Campaneiros de Vilagarcía, que tuveron un éxito grandísimo a nivel Galicia, que chegado a un punto tiveron que adaptarse ao repertorio que pedía a xente, o que escoitaba nas radios, o que tocaban as bandas de música ou orquestras que había daquela, e o mellor nun pobo non se podían permitir pagar unha orquestra. E que tocaban? Pois facíalle gracia a xente outro día que recordaban que tocaban Los Pajaritos de María Jesús e su acordeón, pois o Pajaritos a volar, pois eles adaptárono para a gaita. Adaptarlo, que al final pode ser adaptable cualquier música. Podemos tocar calquer cousa. Que necesitamos? Conocer o instrumento e conocer, ter unhas nocións musicais, unhas nocións de solfeo. O sea que, al final, polémicamente o no, lo que hizo Foso y lo que hizo la Real Banda de Gaitas, al fin y al cabo, trajo una nueva generación de músicos y trajo una nueva forma de ver la música, una nueva iniciativa que la gente empezó a interesarse, empezó a desarrollar. Sí, nunca tantos gaiteiros como hay una polémica de la que na década dos 90. Na década dos 90 é a explosión de gaiteiros. Dentro da Escola de Gaitas da Diputación, porque se dixo nun momento que había hasta 5.000 gaiteiros na provincia de Ourense, que iso é unha animalada. É dicir, en Pontevedra, en Coruña, en Lugo non tanto, pero tamén moitos gaiteiros. Despois, claro, apareceu a figura de Carlos Núñez, e que vamos a decir de Carlos Núñez? É probablemente o que nos guiou a todos, o noso faro nun momento determinado, cando saliu él, todos queríamos ser como él. Para, digamos, concluir un poco con lo de tu etapa en la Real Banda de Gaitas, yo te quería preguntar otra cosa que me parece interesante respecto a la Real Banda de Gaitas, que hay un poco un debate, me parece, respecto al vestuario de si es o no es el vestuario tradicional que se pensaba antiguamente que era, que además que creo, o tengo entendido que son dos vestuarios, que tienen un vestuario que está inspirado en el siglo XVIII, XIX, y luego tienen otro vestuario que se supone que es medieval. Y luego hay un debate, ¿no?, sobre si los gaiteros en general tienen que vestirse como era antiguamente o como se impuso o se dijo que era el vestuario tradicional gallego. Y bueno, todo esto, en esto creo que influyó mucho la Real Banda de Gaitas, y tú que estuviste ahí tendrás bastante entendimiento sobre este debate. Entonces yo te quería preguntar, ¿cómo debe ser el vestuario de un gaiteiro y cómo se supone que debería de ser o fue en su momento la vestimenta que utilizaba la gente que tocaba la música? Vamos a empezar por esa última parte que acabas de decir, que é moi interesante. É dicir, o vestuario do gaiteiro era a roupa de todos os días, a que levaba nesa época, punto.
Sí, sí, Acabouse. el vestuario nada máis. de É dicir, ese entonces. estamos en 1880, pois que roupa usaban nesa época? Pois o gaiteiro usaba roupa de todos os días. Si tiña máis posibles, usaba unha roupa máis cara, máis vistosa. Si tiña menos posibles, que era o habitual, usaba un traxe, digamos, de faena, de traballar. Probablemente, si fora nesta comarca, non, da do Carballiño, pois sería un traballo pois nas viñas ou traballar nunhas fincas, donde sea. Dicir, esa era a vestimenta. Despois, que pasou? Falando de la Edad Media. Sí, eu falo do gaiteiro en xeral hasta, podemos decir, os anos 60, 30, 60, non sei. Vamos a ver, hai unha época na que aparece, en tempos, digamos, da ditadura, no que aparece unha formación, que é a sección femenina. A sección femenina fixo, obviamente, como todo o mundo, cousas boas e cousas malas. Unha das cousas boas que fixo foi que mandaban a xente aos pueblos e ali recollían cousas. É dicir, recollían traxes regionales, recollían melodías e incluso pois ensinaban a facer cousas, vale? Ben, entonces, a partir na sección femenina formáronse agrupacións musicais, non? Cabe destacar que, por exemplo, aquí na sección femenina de Ourense, digamos, o plato forte das actuacións era, curiosamente, era unha actuación moi antiga, do medievo, podemos decir, que facían a representación da danza de xuvencos. É dicir, que fai pouco estuvemos en época do que en Boborás se chama as mudacións, non? E entonces ali recolleron o traxe, recolleron as melodías e eles iban por toda España, por toda Galicia, facendo esa representación. Ese traje despois influiría. Ese traxe, podemos decir que ese tipo a partir de aí, destas formacións, é cando se comeza a comezan a empregar os gaiteiros ou as formacións tradicionais, ou, por decirlo así, galegas, empezan a utilizar ese traxe antigo, e esténdese a moda. É dicir, a moda é empregar ese tipo de vestimenta, unha vestimenta arcaica, que se supón que é acorde ao que se está facendo. Ben, se se utiliza facendo unha pequena representación do que se facía naquela época, a mí pareceme correcto. Eu, por exemplo, hoxendía todo o mundo actúa, moitas agrupacións actúan con ese traxe, ainda que non estén facendo algo desa época. E neso inclúe as bandas de gaitas, e a do Carballiño, ou a Real Banda de Gaitas de Ourense. Incluso se ha criticado que la gente que no lleva ese traje es que no es realmente tradicional, no es... Sí, pero que é moi difuso ese término tradicional. Que é tradicional e que non é? Desde cando algo é tradicional? Desde que momento algo podémoslo considerar tradicional ou non? Unha banda de gaitas é tradicional ou non é? Eu considero que non. Hai outros que sí consideran que é tradicional. Eu considero que eu toco nunha banda de gaitas e iso non é unha agrupación tradicional. Eu toco música tradicional, sí, pero non son unha agrupación tradicional, cuidado. Non o son. Unha agrupación tradicional podería ser un cuarteto, que nós, por exemplo, desde a Escola de Gaitas ofrecemos a posibilidade de actuar unha banda de gaitas ou actuar en cuarteto. Un cuarteto eso é tradicional. Unha banda de gaitas non. Originalmente era menos gente, ¿no? Efectivamente. Realmente non había tanto. Podemos dicir que a primeira banda de gaitas, mesmo aprendemos ese tema este sábado, asistindo a esta charla que vos comentaba antes, aprendemos ou descubrimos, por decirlo así, ou eu particularmente, que a primeira banda de gaitas data do ano 1964. Dicir, estamos falando cos cuartetos, xa en 1800, en 1800 e pico xa había ese formato. Logo, posteriormente, claro, aparecen máis gaiteiros, formas as escolas de gaitas, e hai que lle dar salida. Nun cuarteto non poden ir todos, obviamente, un cuarteto son 4 personas. Nunha banda de gaitas podemos introducir máis xente. Entón, é un formato distinto. Despois, polémica dos traxes. Hubo moita polémica cos traxes, que é o que me decías ti antes. Sí, e na Real Banda de Gaitas tamén hubo. Ten un traxe do século XVIII, da zona de Ourense, porque ademais, emprega algo que a xente, por ignorancia, supoño, decía que era escocés. Decir, unha capa, a capa non é escocesa. Témonos que dar conta de que hai diversos tipos de capa. Capa francesa e capa española. E a que se emprega é a capa española. Punto. Ese é o punto número 1. Punto número 2. Noutro traxe que empregaba a Escola de Gaitas da Diputación, a Real Banda, e que eu tuven a posibilidade de poñer en 2 ou 3 ocasións únicamente, era o traxe que ali denominábamos traxe tudense de Tui.
Un traxe que fomos a tocar a Tui e todo o mundo, ou a maior parte da xente levaba posto. Entonces, escocés, non, todo o mundo pensaba que era unha falda. De feito, eu pensei que era unha falda. E cando me iba a poñer, dixen, aquí hai 2 buratos, isto que? Non, era un pantalón. Tenía la imagen de falda, parecía falda. Sí, porque era plisado. É dicir, tiña dobleces. Entonces todo o mundo consideraba que ese traxe era unha falda. Nunca foi unha falda. É dicir, aquí se quixo falar do tema escocés porque as bandas de gaitas donde máis influencia tiveron foi en Escocia. Entonces aparece aquí a banda de gaitas, a figura de banda de gaitas na provincia de Ourense. Que al final foi unha especie de influencia de la zona de allá. Non, porque acabo de dicir que no 64, no ano 1964 apareceu a primeira banda de gaitas e a segunda da que se ten constancia no 65 e era toda de mulleres. Que era algo extraño na época, fixademos, 1965. Estamos falando de que unha banda de gaitas toda formada de mulleres. Vamos, que el feminismo tampouco tenía tanta... Temos que dicir que no 64, que solo salía Franco na televisión, e pouco máis, chegou a salir unha banda de gaitas, que eran os de Marín, chamadas así, os de Marín. Saliu na televisión, e foi un éxito rotundo, fixeron unhas xiras enormes por España. É dicir, que estamos falando que a banda de gaitas aparece aquí no 65, no 64, perdón. Que en Escocia ten maior trayectoria, sí, pero digamos que naquel momento non había tanta información como hoxe. Hoxe vémolo en internet e ve todo o mundo, as bandas de gaitas e o formato. O que sí podemos decir é que o formato que se fixo aquí na provincia de Ourense quizáis descolocou un pouco a xente. Falo pola colocación, quizáis, dos roncos. A gaita galega ten unha colocación que ten un ronco, un baixo grande, sobre o ombreiro esquerdo, e 2, se os ten, que poden non os ter, sobre o lado dereito. Entón, tocas así, e aquí salen 2, a ronqueta e o chillón, que se chama. Ben, que pasa? Alguén tuvo a idea, boa ou mala, iso xa depende de cada un, de colocar do lado esquerdo, os 3. Entón, levas os 3 por arriba. Temos a imaxe dos gaiteiros escoceses con 3 por arriba. Sí, pero é que eles levan un ronco e 2 ronquetas. Punto. É dicir, tamén falar de gaitas escocesas na Real Banda é unha tontería. É unha tontería, eu toquei ali e iso é gaita galega, punto. Que se colocan as gaitas... Obedece al formato original de lo que se considera que es... a forma, digamos. Vale, aquí no Carballiño... Carballiño... lado izquierdo do lado derecho. Sí, efectivamente, colocar sobre o ombreiro ou colocar por abaixo. Ese é o único cambio. E o tipo de percusión, no que se ali sí, pois emprega de forma xeralizada e para todo, un tipo de percusión que non é tradicional galega, pero que a banda de gaitas tampouco é unha agrupación tradicional galega. Vale? Entonces, utilizas outro tipo de percusión, utiliza o que queiras. Para min, eu considero que cada un debe empregar o tipo de instrumento co que está máis cómodo. Punto. Nos aquí utilizamos unha gaita con ronco, con ronqueta por abaixo, formato tradicional, e punto. Sí. Despois a percusión utilizamos diversos tipos. Utilizamos percusión tradicional, utilizamos unha percusión similar ás das bandas de música e empregamos unha percusión pois máis sintética, metálica e plástica, porque en diversas cancións nos parece que nos dá un sonido que é o que queremos o que queremos chegar nós. Despois utilizamos outro tipo de instrumentos. Temos empregado o caixón flamenco, que non ten nada que ver ca cultura galega, e máis témolo empregado. Empregamos, pois, por exemplo, batería, tamén temos empregado batería. Ahora que lo mencionas todo esto de que utilizáis diversos instrumentos y tal, antes de pasar a hablar de todo lo que es la Escuela de Gaitas de Carballiño y que me menciones todo lo que habéis trabajado y que además que tú estuviste casi desde un principio hasta un final más o menos, antes de eso yo te quería preguntar, y sobre todo ahora que tú mencionas que utilizáis un instrumento, otro que a lo mejor puede ser antiguo, puede no serlo y tal, yo quería preguntarte sobre que hoy día hay una especie de duda sobre cuál es el futuro de la música folk. Y dentro de esto quiero decir que ahora mismo hay lo que es la gaita MDI, bueno, que se considera gaita MIDI electrónica. Sei do que me fala, sí, correcto. Y hay muchas cosas nuevas. Sí. Y yo te quiero decir, bueno, si se va a ceñir uno a lo que era lo antiguo, que es muy importante rescatar las raíces y que es muy bonito, a mí me encanta cuando escucho la música gallega en general, pues que te transmite el pasado, te transmite toda esa historia. Pero dentro de eso también siempre tiene uno que actualizarse. Tú ahora mismo me estabas hablando de que tenéis otros instrumentos. Y bueno, siempre influye también mucho la creatividad.
Y para que este tipo de música sobreviva, siempre tendrá que buscarse nuevas cosas. Y en esto te quiero preguntar, ¿qué se está haciendo hoy día en Galicia, qué se está haciendo hoy día en Carballiño y en Orense para actualizar y modernizar la música folk, la música gallega y lo que es todo esto? Y bueno, y además en el mundo, ¿qué futuro tiene? Quiero decir que eso es muy interesante, ¿no? Y muy importante. Menuda pregunta, Una pregunta muy Roberto. fuerte, Pero bueno, sí, podemos vale, vamos a falar por ejemplo, de la MIDI. Vamos a gaita muy MIDI. interesante. Ben, a miña opinión da gaita MIDI é moi breve. E a miña sí, é moi Sí, breve. tu opinión. Decir, a gaita MIDI para min hoxe por hoxe non ten ninguna viabilidade. Eso non é unha gaita. Punto. Se supone que E vouche aplica dar los os sonidos motivos. Sí, electrónicos. pero vouche dar os motivos. A gaita, o segredo, por de chamarlle así, do bo gaiteiro é o manexo do fol. Punto. É dicir, aí non, aí é sensores electromagnéticos ou o que queiras, moi ben, sí. Provei unha que ten un sensor de presión e tal. Sí, pero que o sonido non é o sonido da gaita. O sonido da gaita non é un sonido como o piano, das unha tecla e sona pen. Non, non. O sonido da gaita ten outro tipo de vibracións. É dicir, o sonido da gaita varía moito. Que tampouco é un eu teclado, dou unha nota, ni un sintetizador. Claro, efectivamente, eu dou unha nota e non, por exemplo, vamos a falar xa a nivel práctico, nota la, que sería con estos dedos, la. Si, eu tapo 3 buratos, o de atrás e 2 de adiante, si, e deixo aberto, si, pero que eso non é real, porque o gaiteiro emprega un tipo de adorno que chamamos vibrato, que eu dou un la, pero nunca vai sonar la, non vai sonar la, porque eu movo estes dedos tamén, e o aire vai circulando polos buratos, e eu, ao facer este movimento, vale, o que fago é que varíe un pouquiño, é dicir, non estou dando a nota exacta, e esa é a realidade da gaita, e despois hai que xogar ca presión, porque a gaita, efectivamente, a gaita non é un instrumento preciso, a gaita varía, a gaita é materia viva, empregamos o que é a palleta que leva cana, son 2 láminas de cana, a cana é madeira, eso varía, un pouco de humedade, estamos aquí cunhos focos que nos dan calor, póñome aquí a tocar e aos 5 minutos estou desafinado totalmente. Por qué? Pois porque eso varía o que é as láminas da palleta e o punteiro que é de madeira. É dicir, eso varía todo. E non digamos xa os roncos. Estamos falando de que o ronco é de madeira e que leva un pallón. Pode ser sintético o pallón, que tamén o hai. E dá un sonido bastante bo e tal. De plástico, sí, moi ben. Pero ainda así vai a variar por tema da madeira. É dicir, que non é un instrumento preciso. Entonces, no momento en que eu collo unha gaita MIDI, electrónica, e me poño a tocar, eu chamáballe un rapazo que lle daba clases de gaita, un rapaz pequeno dicía, sale, non vou nombrar o músico que salía na televisión, pero sale fulanito de tal, parece que leva unha aspiradora. Non sopla, non fai nada. Simplemente está ali e tiña forma de aspiradora, dicía o rapaz este. O tema é soplar. Soplar, manter a presión. Tamén vamos a falar de que hai un tipo de gaita que se empregou en diversas zonas da provincia de Ourense, eso está investigado, que levaba un fol mecánico, un barquín, un fuelle, digamos, non tal. Entonces sí, levaba aquí un tubo e tal, pero tiñas que xogar tamén con esa presión. É dicir, tes que xogar ca presión, tes que manter esa presión. Tens que manter esa presión e adecuada ao ronco e adecuada ao... Non, a respiración adecuada non, digamos, unha precisión mantendo a presión do fol, a presión que ti fas contra o fol, o aire que ti lle metes e a presión que ti das. É dicir, non é o mismo estar metendo aire todo o rato e apretando moitísimo, que vai sonar fatal, que buscando, nin pouquísimo, que xa non vai sonar, senón buscando ese sonido que afine o que é o punteiro e o ronco. Eso é o que ten que afinar. E iso é o que ten, ese é o sonido. Entonces, que se está facendo para modernizar? Eu eso non vexo un camiño de modernización. Respecto a las nuevas cosas que se puedan hacer para actualizar. Ya no solo te hablaré por la gaita, sino por las mezclas que puedan haber y por todo lo que se pueda hacer para música electrónica y que pueda tener viabilidad. Música, xa che digo, música electrónica xa hai, tivo viabilidade durante unha tempada, un gaiteiro en Vigo, que Anxo Lorenzo, que teño boa relación, e este rapaz, ou este home, pois tocaba,
non sei en que ano, pero penso que foi a finales dos 90, sacou un disco co seu grupo que se chamaba Espírito 986, e ali era todo música, digamos, tirando a electrónica, por así decirlo, é dicir, levaba moito sintetizador, moito tal, e a gaita. E aquí sonou nas discotecas. Era increíble escoitar que salías a tomar algo, un pub, ou unha discoteca, e sonaba eso, e dicías, pero... E a xente que non lle gustaba a gaita para nada, de repente, pois mira que ben isto, como me gusta. Pois é unha maneira de achegarse. Hai grupos, aquí non tanto, xa digo, aquí en Galicia non hai tanto eso. Asturias pode ser que tenga máis. Non, tampouco. Tampouco. Temos que falar de fora da península. Podemos falar dos países nórdicos, podemos falar de Finlandia, incluso antes en Finlandia, Suecia, Alemania, algúns países nos que están recuperando instrumentos medievais, gaitas moi medievais, e das que están facendo, pois, por exemplo, música, digamos, un rock xa máis heavy oscuro, metal, un pouco gótico incluso, tal, e incluso un grupo finlandés que ven buscar os punteiros das gaitas ou as gaitas aquí, a Galicia, porque son as que afinan mellor. Pois, ahora mismo, vamos a ver, hai dous grupos. Temos a Eleuveiti, que é de Suiza, e tamén penso que... Que é heavy, ¿no? Tamén. Sí, digamos que, sí, eles empregan, por exemplo, a flauta traveseira, empregan a gaita, pero unha gaita galega, porque, claro, vin un vídeo e dixen, e isto que... sabía esa forma, e a forma, claro, a forma era como esas gaitas dali, que empregaban a pel do animal, entón parecía que tiña un zorro ali, co fol, o fol era a pel do zorro, sí, pero o sonido era claramente galego. Utilizaban a zanfona, tamén un instrumento que aquí foi moi empregado e que decaeu, agora parece que volve ter un pouco de acollida. Hai incluso un zanfonista da zona de León, Germán Díaz, que fai jazz ca zanfona, ten un grupo, e tamén fai música rock, heavy. Cual era o outro grupo? Gendingarma, que non che sei dicir agora de que país concretamente é, pero, por exemplo, xa sin irnos a cousas un pouco máis fuertes, non, digamos, no tema de rock, de heavy, non? Podemos falar de Wolfstone. Wolfstone, un grupo que leva uns 30 anos tocando en Escocia, e iso é, os instrumentos son a gaita, basicamente, guitarra eléctrica, baixo e batería, punto. É dicir, levan facendo rock ca gaita desde casi fai 30 anos, e cousa que aquí non, aquí parece, e hai un sector moi tradicionalista que, por suposto que hai que cuidar a tradición, e o problema é que hai moitas cousas as que todavía non chegamos. Tú denunciarías eso? Tú dirías, bueno, a mí me gustaría que se abriera un pouco máis. Sí, gustaríame que se abrise un pouco máis, pero tamén me gustaría que se buscase tamén moito máis nas orixes, nas nosas orixes. É dicir, hai moitas cousas que non están todavía buscadas. É dicir, hai moita xente que está compoñendo jotas, muiñeiras, o que queiras, moi ben, pero non recupera. E entón, todavía nos queda unha labor de recuperación moi importante antes de compoñer e antes de pasarnos a outros estilos musicais. Entón, eu que sei, ao futuro vexo moi ben, porque vexo agrupacións, por exemplo, ahora quero falar, por exemplo, de Luarna Lubre, acaba de sacar un disco que me pareceu... A mí me gusta bastante. Ainda non tuven una calidad musical, una voz moi bueno. Eu podo decirte que a mí me gusta bastante. Non tive a oportunidade de escoitar o último disco completo, pero sí varios cortes, e contra o que todo o mundo podería supoñer que nos van a traer moita novedade, sí, traenos novedade, pero fan unha introspectiva, digamos, volven atrás en temas, e despois buscan un pouco, buscando as orixes, están seguindo o Códice Calistino, o Códice Calistino, acabámoslo de recuperar, parece ser, fai unhas horas. ¿Se recuperó? Sí. No lo puedo creer, eso es una noticia nueva, hace unas horas. Sí, fai unhas horas se recuperou, pero quero dicir, estamos falando das cantigas de Amigo, das cantigas dos trovadores galegos do medievo, pois eles foronse atrás, foron hacia ali a buscar a Martín Codax, a Mendiño, foron salí, e incluso se foron máis aló, foron a Irlanda, donde en Irlanda podemos topar un libro que Lebor Gabala, of Eirin, que se chama, que é o libro das conquistas de Irlanda, un libro escrito na Edade Media, no que se fala de que os galegos fomos alá a invadir Irlanda. De feito, eles sí que nese libro falan sobre eso. E é onde habla de Breogán, ¿no? Que fala de Breogán, que é o conquistador de Irlanda. Un fillo del, máis concretamente un fillo del, o que chega a Irlanda e conquista esas terras, cas que temos moita afinidade musical por outra parte, moita afinidade. Entonces, eles están indo hacia atrás.
E o cal me parece un paso importantísimo. O Carlos Núñez no seu último disco, no que o que fai é buscar unha conexión con Brasil. Hai que darse conta de que na época dos conquistadores, falamos de que Brasil máis ou menos no 1500, pois Portugal, pero Portugal que tiña unha relación con Galicia moi importante, idiomática sobre todo. Dicir, non podemos esquecer que na Península Ibérica probablemente o idioma máis antigo, despois do latín, é o denominado galego-portugués. E dali despois sí, aparecen o galego, aparece o portugués e aparece o castelán. Este é un dato que todo o mundo di, no, o galego é un dialecto. Non, non, señores, primeiro, e era o que Alfonso X Sabio consideraba como idioma culto. E as cantigas de Santa María, que tamén hai grupos que se están musicando ou que están interpretando as músicas que aparecen nos libros de Alfonso X Sabio, el consideraba lingua culta o galego-portugués. É dicir, que estamos falando de que Carlos Núñez ahora mesmo foi a buscar unha conexión con Brasil, unha conexión galega con Brasil. Claro, podemos decir que é para abrirse mercado ali. Sí, é para abrirse mercado el e abrirnos mercado aos demais gaiteiros que queiramos traballar nesa onda. Sempre que se pueda abrir máis posibilidades. Claro, pero sobre todo hai que ver que temos unha afinidade idiomática e probablemente unha afinidade cultural tamén. É dicir, falamos de que o Reino de Galicia no seu momento chegaba hasta moi abaixo en Portugal, estamos falando de que ocupaba a mitad de Portugal, o Reino de Galicia, é dicir que temos somos unhas zonas irmás, uns países, como que iramos chamar unhas rexións irmás, vale? Entonces é moi importante. Entonces, que penso eu do futuro? Do futuro é que estou vendo que hai xente que está indo para atrás no tempo, o cal me parece moi importante, porque cada certo tempo penso que hai que volver atrás. Hai que volver atrás. Por exemplo, falábamos da miña traxectoria, moi ben, si, eu din clases en varias bandas de gaitas e varias escolas de gaitas da provincia de Ourense, e incluso en Ponferrada. Chega un punto no que vas avanzando, composicións propias ou vas buscando cancións dun autor, de outro autor máis modernos, pero chega un punto no que volves a ir atrás. Volves a ir á orixe, porque aí é onde empeza todo, e a partir de aí volves outra vez á orixe e volves a empezar de cero. Dicir, nós hoxe, por exemplo, na Escola de Gaitas estamos volvendo á orixe. Dicir, nós ahora mesmo nas nosas actuacións podemos facer algunha no Carballiño, facemos moitas máis fora, hai que dicilo, aquí en Carballiño pois moitas veces non se nos chama, se prefire chamar para calquer tipo de eventos a gaiteiros de fora do Carballiño. Vale, a mí me parece moi ben que se chame a todo o mundo, pero bueno, penso que hai xente aquí que estamos traballando todo o ano e que ao final acabamos amosando o noso traballo fora do Carballiño. E cando digo fora do Carballiño non me refiro en zonas da comarca, non. Estou me referindo en outras zonas da provincia de Ourense, noutras zonas de Galicia e incluso noutras zonas de España. Nos, por exemplo, o ano pasado e o anterior, pois levamos 3 anos consecutivos actuando en Asturias, que vamos a un sitio, gústalles, chámanos para outro, hermana de estamos música. facendo tamén unha terra irmá musicalmente falando, e estamos facendo moitas actuacións fora de Galicia, xa non só fora do Carballiño, e que xa non tocamos apenas no Carballiño moitas veces. Alejandro, nos queda así un poco de tiempo para matizar. Entonces, ahora hemos regresado al tiempo. Tú nos dijiste que es importante regresar al tiempo, y desde luego que siempre regresar a los orígenes es un punto de referencia para mirar hacia el futuro. Y además de regresar a los orígenes, también has mencionado, y creo que es muy importante, de ir más allá, ver horizontes. Brasil, tenemos aquí en Europa muchas zonas, Irlanda, que están mirando más allá las posibilidades que puede haber. Y desde luego que yo creo que la música folk, y tengo una esperanza, que la música gallega y la música que se hace aquí en la provincia de Ourense tiene un futuro impresionante, porque hay artistas, porque hay todo lo que hay. Y una vez que hemos regresado al pasado y también hemos visto todos los horizontes que pueda tener la música, me gustaría regresar a Carballiño para que tú me hables de lo que es la Escuela de Gaitas de Carballiño, de la que tú ahora mismo diriges y que eres profesor, y que me hables de lo que se está haciendo aquí en Carballiño por los nuevos alumnos y lo que tú has trabajado, y que además que me dices que tú tuviste tu trayectoria en la Real Banda de Gaitas de Ourense, pero también aquí en la Banda de Gaitas de Carballiño, también viajaste a la República Checa.
y viajaste por toda la península y también por todo el territorio gallego. Y bueno, independientemente de estos viajes, yo quiero que me digas lo que se tiene ahora pensado para los nuevos músicos y lo que la Escuela de Gaitas de Carballiño tiene como proyecto y cuál es el objetivo y qué es lo que Bueno, podemos... vale, na Escola de Gaitas de Carballiño hai que decir, e queremos recalcar, sobre todo neste final de curso agora, no curso 2011-2012, que o curso que ven cumplimos xa 20 anos. 20 anos de trayectoria, 20 anos nos que tú estamos... estuviste casi en todos ellos. Bueno, eu entrei no ano 95, é dicir que 3 anos que faltei, 17 años llevas tú ya aproximadamente, sí. Sempre como componente, hasta fai 3 anos e algo aproximadamente, nos que tiven a posibilidad por anterior director, xa anteriormente con outros directores que houve, colaborei e din clases eu aquí nesta escola, pero, digamos que tomei as rendas fai 3 anos e algo. Ben, nos ofrecemos clases de gaita e de percusión galega a toda a xente que poda estar interesada, de calquer idade. De calquer idade. O único requisito, por poñer un límite mínimo de idade, é que se sepa ler un pouco, vale? É o único requisito que poñemos. Un neno que sepa ler xa pode vir ando nós. Por qué? Porque nos empregamos partituras, nos estudiamos música, unhas nocións básicas de música, pero as suficientes como para poder tocar a gaita, e incluso se o rapaz toca ou quere tocar outro instrumento, tamén pode, é dicir, ten unhas bases xa, ten unhas bases asentadas xa para poder tocar outro instrumento. Podemos estar falando de clarinete ou saxo, que son instrumentos similares. De feito, temos alumnos que tocan os dous instrumentos, que tocan a gaita e tocan o saxo. Vale, entonces nós non temos límite de idade, de feito eu teño un grupo de adultos tamén, vale, é dicir, tanto nenos... Tenéis varios grupos. Temos varios grupos. Tú das clase a 2-3 grupos. No, máis grupos, temos grupos dependendo de... Ahora así de memoria non che sei dicir, pero temos varios grupos de alumnos porque digamos que hai algún caso por idade, porque comenzan os da mesma idade, máis ou menos, pero tamén por niveles, sobre todo o tema é por niveles. É dicir, unha persona que empece, lóxicamente non a vas a poñer con alguén que xa toca. É dicir, non, primeiro ten que asentar as súas bases musicales e a partir de aí tocar. Unha pregunta que se fai moitas veces a xente, canto se tarda en aprender a tocar? Pois eso depende de cada un, do tempo que lle dedique. É dicir, aquí non podemos decir, en 3 meses estás tocando. Ojalá. Eu, por exemplo, digamos que en 3 meses xa tiña a miña gaita, xa podía tocar algunhas pezas, pero xa tiña unhas bases musicales da flauta e o interés que eu lle metí. A los 2 años ya participaste, empezaste a los 12 ahí en la escuela y a los 14 ya estabas en la banda de Carballiño y a los 17 en la de Ourense. Sí, hai que decir que... Bueno, más o menos, te pasaron 2 años o 3 para aprender... En 3 anos, que digo sempre, en 3 anos eu estaba tocando na República Checa. É dicir, 3 anos despois de empezar a tocar, estaba nun festival dos máis importantes que hai en Europa, que se fai cada 2 anos de música Eso celta. Se lo dirías a las personas que le interesa aprender, es decir, que pueden aprender a tocar moi rápido, pero segundo as súas, o tempo que lle dediquen. Isto é como a todo, hai que lle dedicar un tempo. Se non se lle dedica, pois a xente hai xente que chega e che di que esta semana non pude ensayar. Entón digo, é que entonces o que vamos a facer si é probar a ver o que damos feito, pero que se non ensayaches non podemos mellorar. Dicir, eu o que fago é dar unhas nocións musicais, explicar como vai unha canción, por exemplo, explicar o esquema, o ritmo da canción, un pouco como vai a canción, e o que ten que intentar o alumno final, e é o objetivo, e estámoslo conseguindo, que todos os alumnos que temos na escola, ou prácticamente todos, pónselle unha partitura de diante, y es capaz de tocarla. Hace unas semanas me comentabas respecto a los eventos que habéis organizado, que teníais un evento donde ibais a traer personajes y tal, y que además ahora me comentaras que va a cumplir en este curso que viene 2012-2013, va a cumplir 20 años la escuela, y que me imagino que prepararéis un evento o algo para el aniversario, y yo quería decirte, bueno, los eventos que habéis preparado, cuéntame un poco qué personas habéis traído o cuáles son los proyectos que tenéis para hacer eventos ahora. De momento, primero... Y para invitar a la gente que quiera ir y la gente que se quiera inscribir, que esté interesado en aprender música gallega, música de Ourense y música de Carballiño, que tenemos aquí a una persona que está trabajando en la música autóctona
él mismo y él es de aquí y lleva ya una trayectoria trabajando y que además que ha estado en Orense, en la Real Banda y que bueno, que es eso, que Sí, pois os eventos que, bueno, en principio xa realizamos un este sábado pasado. Bueno, viñeron, como che comentaba antes, os da agrupación Os Alegres de Pontevedra, que é unha agrupación que leva desde o ano 39, que se fundou no ano 39, levan traballando desde esa época. Primeiro era un cuarteto, logo pois xa montaron unha escola de gaitas, digamos, un obradoiro de instrumentos, e xa nos deron unha pequena charla este sábado. Unha charla que ao final, en principio iba a ser de hora e media, e alargouse, pois empezou a 7:30 e eran as 10 e ainda estábamos ali. Dicir, a xente que veu incluso pois estaba moi interesada no tema. Hubo participación por parte da xente, porque era o que queríamos, un pouco unha charla coloquio, hubo xente que fixo preguntas, hubo bueno, non hubo se cadra a afluencia que nós esperábamos, non? Parece que tristemente pois no Carballiño neste tipo de actividades non ten esa acollida que nos quixéramos. Que a lo mejor debería de ser, mesmo, ¿no? Hay que sugerirle a la gente que planteando tiene moito que actividades tomar en cuenta la cultura, realizar, porque no? estamos nunha época de crisis, nós non podemos dicirlle a alguén, oye, vente, deixa o que estás facendo, ven aquí para dar unha charla e que despois nos topemos con pouca xente, non porque non nos salga rentable a nós, simplemente porque parece que non ten acollida. É dicir, nós, segundo, bueno, temos idea de diversas actividades, queremos traer a certas personalidades do mundo da música da gaita, que gustaríanos incluso, pois, o mellor, organizar un festival, pero, claro, dependemos moito do tema económico, obviamente, porque a que está caendo, pois, é moi complicado. La crisis nos ha afectado a todos. Sí, e despois, pois, tamén dependemos da acollida da xente. Si a acollida da xente non é boa, non sabemos moi ben por qué. Esta banda de gaitas leva traballando, esta escola de gaitas e a banda levan traballando 20 anos. Topaste todavía que vas a tocar algún sitio aquí no Carballiño e non saben quen eres, non saben, o sea, miran para o bombo que nos levamos sempre, é algo que sempre levamos, é identificativo de Carballiño, levamos un gaiteiro e a Veracruz, unha imaxe de Veracruz, máis representativo do Carballiño que temos, e incluso mirando para o bombo que pon banda de gaitas do Carballiño, ou a xente se asusta e di, e logo aquí hai banda de gaitas, hai escola de gaitas. Causa risa, pero é a verdad. Sí. Pero que che din eso, ou incluso che din, deben de ser os da Diputación, porque sonan moi ben. E digo, claro que che agrada que che digan que sonas moi ben, pero claro, se a propia xente do noso povo non recoñece a xente, a banda de gaitas, non recoñece quen está tocando, pois é moi difícil. Temos que dicir que é moi complicado durar 20 anos, A Escola de Gaitas de Cea pechou fai 3 anos, aproximadamente, 3 anos e algo. Eu estou colaborando con eles e eles tiñan 20 anos. O ano que cumpliron 20 anos pecharon a porta. Nós non temos pensado pechar, de feito... Que esperamos que non, que continúe. Participaremos en diversos eventos. Este ano, en outras zonas, estaremos nun festival en Castro Caldelas, por exemplo, estaremos aquí no Carballiño participaremos pois na Festa do Pulpo como todos os anos, que todos os anos participamos. Gustaríanos participar mellor máis? Sí, nos gustaría participar máis en eventos no Carballiño. Tamén hai que ter en conta unha cousa. Aquí temos que acostumbrar a xente tamén, perdona Roberto, e isto é algo importante, penso que temos que acostumbrar que as cousas costan cartos, vale? É dicir, aquí a xente pretende a veces que nos vayamos a tocar sin pagar nada por unhas botellas de auga. E iso, que me paga a min o traxe e o instrumento? É dicir, eu sei que hai xente que o fai, que me parece moi ben que vayan a tocar por uns pinchos ou tal, pero hai que valorar, temos que empezar a valorar a cultura, e a culpa quizás sexa nosa, que a veces non nos valoramos o suficiente, os propios gaiteiros, pero é algo que temos que ter en conta. Cando eu vou a tocar a un sitio, a min se me exixe puntualidade, e eu chego puntual, a min se me exixe tocar, ou a banda, ou un cuarteto, se nos exixe tocar certo tempo, e nós o facemos, e afinados, vale? E iso, vamos a ver, se nunha orquesta, a unha orquesta non nos importa tirar 15.000 euros ou 18.000 euros, e moitas orquestas sabemos, se sabe que o fan en playback a veces, podía estar un mono diante da batería que o faría igual, que o sonido iba a ser igual. É dicir que tamén temos que valorar o noso, que iso é algo que tamén quero facer un chamamento desde aquí, xa que nos dá esa oportunidade. Hai que valorar a cultura. Temos que valorar a cultura. Hai que valorar a cultura. E te pido a ti, Alex, ahora mismo, antes de despedirnos, que se nos acorta el tiempo,
tú lo has dicho, hay que valorar la cultura. Te pido que des un mensaje a la gente respecto a lo que es importante valorar la cultura y valorar las iniciativas que hay en Carballiño, y más estas que ya tienen 20 años y que se ha trabajado y que hay bastante de qué decir y que se pueda aprender. Quiero que hagas un llamamiento y además para invitar a la gente a participar, los que a lo mejor no saben y están interesados, porque como tú has dicho, tampoco se conoce demasiado. Sí, quizás eso tamén pode ser Un fallo llamamiento. noso tamén de publicidade. Entonces, pois bueno, vamos a aproveitar hoxe que estamos aquí en compañía de Roberto, En pois desempate. no desempate para facer un pequeno chamamento. Nos xa, como decía antes, admitimos alumnos de calquer tipo de idade. Temos xente adulta, xa xente maior, temos rapaces. Hai escola de gaitas, dicir, nós damos clase de gaita galega, clase de percusión galega tamén, e despois temos o que é a banda. Si alguén que se nutre dos membros da escola, dicir, non é obligatorio, nin é indispensable, dicir, o que queira pode, nos damoslle esa salida musical. Actualmente pois temos un número bastante importante de alumnos, esperemos que o ano que ven pois podamos aumentalo, e teño que dicir que pois tampouco é tan costoso como moita xente pode pensar. Nos facemos unha cuota anual que é de 50 euros anuales, é dicir, penso que é unha actividade bastante barata. Eu penso así, considero que non é unha actividade moi cara, é dicir, dáse unha hora de clase a semana, unha hora de clase a semana na que se vai aprender a tocar un instrumento. Eu creo que isto non o fai ninguén por este precio. Nós creo que menos de aí xa non podemos tampouco baixar. No, Incluso, pois, eu non estou de acordo co prezo, pero bueno, é o prezo que pon a directiva da asociación, pero xa vos digo, 50 euros. Dicir, o que queira apuntarse, pois xa sabe, pode preguntar incluso no Concello, ainda que nós non dependemos do Concello, si temos unha estreita colaboración, sempre tivemos, durante o longo destes 20 anos de andadura, pois sempre tivemos unha moi boa comunicación e moi bo entendemento co Concello, independentemente do partido político que estivera gobernando. Nós non temos nada que ver ca política, e non queremos, de feito, nós simplemente facemos música, punto. Entonces é o que fago un chamamento, podense preguntar no Concello, ou ben, pois poder visitar o Facebook da banda, que comezou a andar fai pouco, e nada, podes incluso consultar o correo electrónico, podes poñer, pois, non nos permite a ñ, entonces tuvemos que poñer, puxemos gaitacarballino@gmail.com. Tamén nos podes topar en Facebook, ali veredes, daremos conta das actividades que vayamos realizando, e nada máis, simplemente que estamos abertos a calquer persona, inda que non sepa nada de música, é dicir, nos partimos de cero sempre. Esperemos que estén visitando aí la página y que tengáis más visitas. Y me ha dado mucho gusto que estés aquí, Alejandro. Además que conozco a muchos de tus alumnos y todos ellos me han dicho que eres un profesor. Me han hablado bien de ti. Bueno, fago o que podo.